Hola, youtubeires. Aquí estou na horta de... Eu teño unha horta xa xa dos niños, son Consuelo. Xa me vedes de sobras todos os días e toda cando queiredes. E, hoxe é un gran día, vamos mirar a ver que hai aquí. E, mas ben é un experimento que fixemos todas en cada unha da súa horta, puxo a mesma planta. Entón, hoxe vou mirar que é o que teño eu aquí e despois miran as outras a ver o que hai. A ver, vou mirar a ver. Uah, aquí parece que sale mi madre. Uau! Ah, rompeu. Está a cuadros. Mira. Reventou debaixo da terra. Pero este, se os deixan, botan. Mira, ainda tiña aquí un pequeninho. Agora hai que tapar e siguen botando, mira. Que son as propias raíces as que botan o boniato. Buenas tardes, Cruz. Oh, buenas tardes. Que faz agora, muller? Mira, muller. Que faz? Pois que plantei boniatos e vai a pola miseria, Jesús alabado sea. Mira que pequeninho son, muller. E non hai queixo? Bueno, queixo non. Que eu pensei que non se daban. O que pasa é que penso que os teño que sementar máis cedo, eh? Era o que? É o primeiro ano que os sementas? Sí. Bueno. Nunca comiches tortilla deles? No. Ai, que buenísima está. Ai, que buenísima che está, neninha. En vez de patacas, boniatos? En vez de patacas, boniatos. Ai, bueno, por aquí se está máis. É que vos comen os ratos. Traballan moito os ratiños tamén. E os ratos mira, tamén teñen que comer. Sí, sí. Ai, bueno. Este xa dan para a tortilla, eh? Porque ademais... calla moito máis que a pataca. Ai, mira que bon é ese. Sí, sí, sí. Minha xoia de Dios. Pero aí nos dá aproveitar tudinho, xa. Ai, bueno, ai, bueno. Este xa dá justo velo, eh? Sí. Este xa dá justo velo. Pois plantámonos este ano para saber a ver se se daban ou non. Houve pés aquí, comeronos moito os ratos, eh? Non sei se... É que xa... Bueno, non plantamos máis que 7 pés, eh? As cousas non pode haber moito. Ai, bueno, bueno, mira, ai, que cousa bon máis bonita. Ai, que bon é ese, mi madre. Ai, que bonito. Sí. Mira. Ai, bueno. Madre mía. Mira. Ai, este xa me dá máis alegría, eh? Ese xa dá para que nos invites este a unha tortilla, da... eh? Pois sí, para probala, sí. Xa un, eh? Pero saben nunca os provei. Que consolan. Bueno, quedome tonta, eh? Bueno, pois dar danse. Así que agora... Bueno, se non che deixan plantar patacas. Pois non. Plantas boniatos. Se non me deixan plantar patacas, poño este cacho todo boniatos. Sí. Mira, polo menos... Moi ben. Xa dá pa... pa algo. Se me dá para 4 tortillas. Vamos a coller os boniatos, a ver si hai algún ou a ver como é a historia. Bueno, pois malo será que ramates. Ramateño, pero a ver. Bueno, entonces vamos a empezar. Vale. A ver, dar un pouco as ramas. A ver se hai. A ver se hai algo. Ai, mira. Ai, que... Que bárbaro! Pois sí. Madre mía. Mira, estes son máis pequeniños, pero bueno. Que, ai, que están. Son bárbaros. Ai, pero mira que grande é ese. Vamos botar para ali. Bueno, vamos aquí, a ver. A ver. Oh! Ai! Sí. Pero mira, este xa comeron os ratos, eh? Velo. Larperos que ai, son, eh? Madre mía. Este é... Eu non me acordo como lle chamaban esta calidad, que este é máis malva, mira. Sí. Este non é o californiano, eh? Que máis ten... É máis malviña, máis... Sí. Sí. Bueno,
Pois a ver, vamos seguir. Ai, si, sí, oh, era che boa. Mira pa aquí. Mira que bon era. Ai. E mira que lle deixaron. Pero comeronlle... Ves? Ah, bueno, non lle comeron todo por dentro, deixaronlle sola a casca. Bueno, ai, me parece unha zoca. Parece un zapato. Ah, mira. Estes salen liados na rama. Mira. Ai, tres. Mes, mira, catro. Un é pequeniño tamén, pero o pequeniño tamén xa foron a ele. Sí, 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 sí. Mira, mira, mira. Pero todos miren nunha rama, Sí. Ai, ai, dá gusto, O pior é que comeron moitas. Mira. Ai. Levanta para arriba, levanta para arriba. Madre mía. Pero tamén comidos, mira. Mira pa aquí. Pero bueno. Ese ten cinco por lo menos, non? Ten dous, catro, seis. Seis é este que xa paparon. Sete. A primeira cosecha de boniatos en teño unha horta en San Sadurniño, na Laxe. Pois mira, danse os boniatos, ahora que non se puderon plantar patacas. Sí, señor, mira, este tamén é dos malvas, mira. Pero mira que cantos é vos, Sí. A ver que hai nesta maceta, que plantei un boniato, de boniato, non desqueje. A ver que saleu daqui. A maceta, desde logo, está desfigurada. Xa vai alargada, Madre mía. Que che parece? Pois pues as ramas xa están así, media seca, sí, pero rama... ahora matarán, no. Non matarán máis. Eu penso que non, eu penso que agora... Pues, bueno, pues a ver, vamos mirar a ver. A ver, vou virar a maceta, porque isto eu non sei. Mira pa aquí. Madre mía. Vosotros mirade... Que largo é isto. Mira pa aquí, canta raíz ten. Isto é increíble. Sí, señor. E vou a ver se tiño algún boniato. Vamos mirar aquí a ver se hai. Que te parece, Maru? Malo será, oh. A ver, non sei. Moitos xa nos comeron un rato xa antes de nacer. Pero gustanlles moito, Ai, isto. Ai, pero, ve, outro comido. Bueno, hombre. Eu, en mi vida... Pero revolva aí, que non... Se non teño máis que así. Os mellores comeron, como nos demás sitios. Non, mira. Este comido. Bueno. Aquí outro comido. Bueno. Son potentes. Bueno, non me explico, A raíz, que chegou ao inferno, pero non. Nada, pero tuveron que comelos, porque... Todos parece que... Sí, que queren... Aquí deixaron salir, pero... Porque plantamos máis ou menos todos ao mesmo... Sí. ...tempo. É nada. Viñeron todos do mesmo sitio. A ver, muller, a ver. Míralos. Bueno, vaya pirulís. Ai, por Dios. Enseñamos estes boniatos, porque planteinos, plantei un cachiño grande, pero veo o jabalí e desfíxome todo, solo me deixou 4 pés. E saliron estos, mira que bonitos. Ao fin, home, eu penso que se todos foran iguales, quedaba unha tortilla boa. E a min encantan, a tortilla son riquísimos. Pois nada, que vamos tratar de seguir plantando, que se non me ven o bicho jabalí e xeada todo iso, e para o ano quero enseñarvos moitos máis, porque son preciosos, a verdad? Son os boniatos bonitos, Están duros, están preciosos, fíjate. Este ten así un fillo aí. E bueno, é o que teño. A ver se para o ano vos podo enseñar máis. Se as miñas compañeiras teñen as ramas, volvo a plantar. E se non me ven o bicho, pois daquela xa terei para todos. Vale? Pois é isto que o que tiña que enseñarvos. Os boniatos que plantei este ano.